A primeira fase da intervención no Castelo da Lúa iniciada esta semana concluirá antes do 15 de decembro. O obxectivo da obra é consolidar as estruturas existentes de xeito que se poida interpretar mellor o xacemento datado no século XIII. Vaise reconstruir soamente con carácter didáctico, que entonces estamos intentando sempre outra vez mellorar a lectura das estruturas. Sempre vamos a facer outro tipo de intervención que vai ser de carácter estrutural, ou sea, vamos a consolidar unha estrutura solamente se vemos que ten un problema ou risco de derruba. E finalmente facemos outro traballo que é a anastilose documentada, que se vemos tamén que hai un risco de derruba nunha estrutura, podemos desmontala, pero previamente marcando cada unha das pedras, volvense a repoñer no seu sitio, co cual non creamos un falso histórico. Esta singular fortaleza marítima xa fora obxecto de escavacións no ano 2009, polo que estas obras supoñen un novo paso para a posta en valor deste emblemático vestixo medieval. Levamos traballando xa varios anos, coñecemos o castelo desde as primeiras intervencións que se fixeron, e para nós é sí que un referente dentro do que a arqueoloxía medieval en Galiza, xa que se ten desenvolvido intervencións que permitiron descubrir a práctica totalidade do castelo. A segunda fase da obra executarase na próxima primavera. O importe total da actuación ascende a algo máis de 200.000 euros cofinanciados pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello. Son dúas tempadas que levan un montante global de aproximadamente 206.000 euros, dos que corresponde 155.000 ao Agader e o resto uns 50 e pico mil tamén a conta do propio Concello de Rianxo. Dentro deste proxecto estáse a realizar tamén unha documentación exhaustiva das marcas de canteiro aparecidas nas pedras do castelo, algunhas exclusivas desta edificación.